aprobar a concesión de subvencións ás asociacións numeradas. A Asociación Cultural Banda de Música Nova Lira de Moralla por intercambio cultural coa Banda de Música de Roche Italia, subvención concedida no 2019, 2.204 con 13 euros. Chinguilipé, será Magosteiro, 281,36 euros. Asociación Recreativa Cultural de Terceira Idade de Moralla, por un viaxe cultural ou Corpiño, 122,0 euros. Visita cultural ao Sur de Galicia, 317,95 euros. Visita cultural a Coruña, 397,26 euros. ¿Qué se pasa? Sí. Agrupación Cultural Seixerra, concerto aniversario 20 aniversario Seixerra, 574,13, Obradoiro denunciado tradicional 44,43 euros, convivencia en LUC 425,49 euros. Asociación Romería Cabanal de Moraña, evento de Quino 1.373,92 euros. Moraña Club de Fútbol, por un torneo Moraña Cup 6, sexto, torneo Moraña Cup sexto, 478,40 euros. Asociación Cultural Peña Motera Os Firmaos, contra Xuntanza Motera, 1.022,58 euros. E actividade de DICRAC, 1.936,68 euros. Asociación Mille de Rurais ao Menir, un curso de manualidades, 231,81 euros. Un horario de cestería, 120,22. Un viaxe cultural a Portugal, 95,21. Unha viaxe cultural a Aveiro, 137,40. Unha viaxe cultural a Malpica, a Callón, 94,87 euros. Asociación Coral Voces Amigas, viaxe cultural a Ourense, 287,49 euros. Intercambio cultural coa Coral El Bierzo, Canta de Ponferrada, 1.019,28 euros. Asociación San Roque de la San Fontela, 2.413,55 euros, que fan un total de 13.998,07 euros. Vale, e como se resolve? Ben, eu, a pesar de non estar a favor a pesar de non estar de acordo coas bases que rexen estas subvencións, vou votar a favor, porque creo que as asociacións non poden ser as perxudicadas, pero creo que había que facer unha revisión, separar as viaxes culturais dos intercambios culturais, que son cousas distintas, as asociacións que realizan cousas dentro do pobo separadas das que realizan fora do pobo, e así con moitas outras cousas máis. A pesar deso, poñéndome a disposición para volver a dar unha volta ás bases de cultura, vou votar a favor das subvencións. Desde o Renegado, o que temos que comentar é que, fai pouco decidimos, con o noso voto en contra, por certo, que os plenos foran cada 2 meses, decidimos por proposta do goberno, e resulta que agora vemos que temos que recurrir a plenos extraordinarios, precisamente cun único punto da orde do día, non? Ao ser pleno extraordinario, pois non podemos facer nin rogos, nin podemos facer preguntas sobre cuestións que hai de actualidade que están pasando en Moraña. E, mentres tanto, pois nada, temos os ríos e regatos convertidos contaminantes, exemplos de Grixó, exemplo do que pasa por Vilacova en Amil, temos malestar dos comerciantes e veciños e veciñas que acuden á feira pois pola situación que está aquela, nunha lameira auténtica, e onde os comerciantes tenen que montar os postos. Hai malestar en varios lugares cos chamados envelecedores do patrimonio, polas ubicacións non idóneas ou máis axitadas, pola falta de visibilidade de algún dos cruces, e, pois vemos que o Partido Popular de Moraña está tranquilo, vimos aquí cada 2 meses, levantamos as mans e marchamos, e, mentres tanto, pois todos tranquilos. E todas estas cuestións que se deberían abordar mes a mes por ser cuestións de actualidade, pois non se poden abordar, e entón eu aproveito o meu turno de intervención para poñelos aquí de manifesto e ver a realidade de que era necesario ter plenos cada mes precisamente para abordar os problemas que hai no noso concello e non vir aquí a levantar as mans como fai o goberno, a maioría do goberno, cada 2 meses. Ao respecto das axudas, isto é o malo que ten, falar despois, os argumentos xa son e a posición do
do Bloque Nacionalista Galego xa é coñecida de vello. E eu estou seguro que podría reproducir exactamente outras intervencións ao respecto destas axudas dos últimos 8 anos. Primeira, posición coñecida do Bloque Nacionalista Galego, que se debe aumentar a cuantía xeral dos 14.000 euros. Xa o plantexamos cando se aprobaron as bases. E eu teño plantexado aquí de facer esa reflexión entre todos e entre todas sobre cal é o objetivo real destas axudas. Fíxense, vostedes, señores do Goberno, en concellos limítrofes, por exemplo, estas axudas chegan a 65.000 euros para todos os colectivos do concello para que poden abordar as actividades. Nos mantemos en 14.000 euros, incluso este goberno chegará a baixalas de 19 a 14.000, cuestión que, como digo, o BNG sempre demandou que se subira. E vemos que o Partido Popular sigue mantendo eses gastos innecesarios, baixo o noso punto de vista, de facer propaganda nas redes sociais. Temos que pagar con cartos públicos todos para facer populismo propagandístico, así de claro, que é o que lle vai últimamente ao Partido Popular de Monaguillo. Fíxense ao respecto das axudas. A máxima porcentaxe da axuda ás asociacións é do 37%, é dicir, a media entre todas é do 30% da axuda que solicitan. E nós, evidentemente, parecenos unha porcentaxe lamentable e, desde logo, que non concordamos. Moitas das actividades que propoñen os colectivos poden ser perxudicadas precisamente porque non teñen capacidade para abordala ao 100%. E seguimos co famoso debate, viaxes sí, nós plantexamos que sí, se poden subvencionar evidentemente viaxes dos colectivos que temos aquí en Moraña, claro que sí, pero xa o plantexamos noutras ocasións, noutra liña de axudas, porque entendemos que hai que potenciar ao máximo as actividades que se desenvolven aquí. E, desde logo, moitas das que se fan con 30% da axuda poden ser perxudicadas. E, como decía a portavoz do Partido Socialista, nós, a pesar de estar en contra da cuantía xeral dos 14.000 euros e deste posicionamento, e o que plantexamos é unha reflexión profunda das axudas. A pesar de todo eso, entendemos que os colectivos que pediron este ano as axudas non se poden vir perxudicadas e non imos a votar en contra, pero vamos a absternos como un punto crítico ao goberno municipal de que hai que abordar esa reflexión dunha vez por todas. E esa é a nosa posición. Bueno, como aclaración a súa intervención, que fixo referencia a puntos que non estaban na orden do día, e aclaro tamén que sempre desde este goberno se convocarán plenos extraordinarios cando faga falta. Leven un punto na orden do día, 7 de as que fagan falta. Non se van a retrasar para esperar os plenos extraordinarios. Os plenos extraordinarios se pode convocar desde o goberno cando considere oportuno e cando a ausencia do tema sea considerada polo goberno. E vostede pode facer logo se preguntas os 365 días do ano ao goberno, que non é así. Xa sei que a vostede lle gusta facelos no pleno solo cada 2 meses. Para min, dende logo, eso non é unha preocupación polos veciños, nin polos problemas que teñen os veciños. Se lle preocupara o día seguinte ou no mesmo día que lle comuniquen aos veciños, se trasladaría ao goberno e se sentaría co goberno a falar. Pero isto estamos acostumbrados á súa maneira de facer política e de dialogar co goberno. Respecto ás bases, no ano 2012, no 2013 e no 2014 xa se fixeron reunións con todos os grupos políticos. Este goberno, que estaba xa naquel momento aquí no Concello de Moraña, sento a todos os grupos políticos. Eu non teño problema ningún en volver a convocar outros grupos políticos e a volver a falar das bases. Xa se fixo neses 3 anos e se chegou a un acuerdo entre todos os grupos políticos, salvo, a sorpresa tamén, que eu, a verdade é que non entendo nada, pois xa non sei se están falando en serio cando falan das bases, cando falan das concesións da subvención. No ano 2012, o Bloque Nacionalista Galego votou en contra das bases e se abstuvo nas subvencións. No ano 2014, sin embargo, se votou en contra das bases e en contra das concesións. Decía que ustedes non votaban contra as concesións. No ano 2014 votou en contra das concesións das subvencións, pero as subvencións salieron igual adiante
co goberno e con outros grupos tamén que apoiaron nese momento a proposta do goberno. No ano 2015 tamén votou en contra das bases, unha abstención das subvencións no ano 2016, abstuvéronse nas bases e abstuvéronse no reparto no ano 2017, abstuvéronse nas bases e votaron en contra do reparto no ano 2018, votaron en contra das bases e se abstuveron no reparto. E agora, pois, bueno, a verdade é que despois deste recorrido de todos estes anos non me sorprende tampouco a votación que fixeron este ano nin a que vayan a facer. Esta é a proposta e hai axudas do 37%, sí, porque, bueno, isto son matemáticas puras e as bases son totalmente obxectivas, as valoracións. Hai unhas valoracións publicadas no boletín, donde hai unha puntuación totalmente obxectiva. Por lo tanto, pues, bueno, algún lle corresponderá máis ou menos en función pues, desa puntuación desas bases que foron aprobadas aquí no pleno desta corporación. Por lo tanto, eu espero para o ano que ven reunirnos de novo e volver a falar das bases. Xa falamos no ano 2012, pero non teñen ningún problema volver a falar todos os anos das bases e poder chegar a un acordo. Naquel momento se chegou ca maioría dos grupos políticos e, bueno, non hai problema ningún en volver a falar das bases e se hai que cambiar algo se vai a cambiar. Pero, dende logo, estas bases son as que desde o 2012, como digo, no 2011 non, que xa se colleron as bases de gobernos anteriores que había neste Concello, pero a partir de 2012 se sentaron con os grupos políticos a falar disto durante estes 3 anos. Por lo tanto, estas son as subvencións das asociacións do Concello de Moraña valoradas cos criterios obxectivos publicados no boletín que foron aprobadas pola maioría desta corporación pois fai uns meses, vale? Algo intervención máis? Eu creo que esa revisión tense que facer xa, porque nos últimos anos eu creo que o número de asociacións non sei se vai pedrando, pero se están animando cada vez máis a solicitar esas subvencións, entón o que dice confiar tense que aumentar en medida que as actividades que van desarrollando aumentan tamén. Entón, por eso, a necesidade de volver a ver esa... Bueno, o incremento da cuantía será algo tamén que se vexa, porque no presuposto, no orzamento municipal temos moitas partidas tamén que o mellor hai que priorizar noutras o incremento da partida económica. Se verá no presuposto que se lle dá en función de se son viaxes que favorecen a dinamización do noso Concello ou son viaxes que se fan a fora, por eso... Se verá no presuposto do ano 2020. Sí, dúas puntualizacións simplemente. A primeira, no anterior pleno dicíame vostede que non había que mirar para atrás, que había que mirar para diante. Xa vexo que agora lle gusta a vostede e ao Partido Popular mirar para atrás, cousa curiosa. A segunda cuestión, levamos varios anos pedíndole que aumentaran a partida orzamentaria das axudas para os colectivos e ven vostede agora dicíndome que somos nós os que non dialogamos. Son vostedes os que están cerrados aí en banda ante as propostas que fai o Bloque Nacionalista Galego. É dicir, é que vostedes teñen unha actitude máis propotente que de diálogo. E eu sabe, ao respecto das cuestións que lle plantexei antes, ou ben as traslado vía escrito inmediatamente, moitas veces que as sei, ou moitas veces chamo aos funcionarios do Concello para que lle trasladen a señora alcaldesa, porque creo que é axeitado, e incluso mesmo teño mandadolle whatsapps de tipo privado para decirle hai tal incidencia en tal sitio se pode mirar. Si vai a mirar a data, claro, pero eu tamén podría mirar a datos me manda vostede se hai diálogo por parte do goberno municipal. Simplemente esas dúas reflexións. Consideramos importantísimo apoiar os colectivos, aumentar as partidas orzamentarias. Volvemos a insistir en concellos que temos limítrofes, que hai un desenvolvemento económico importante para a actividade cultural e dos colectivos de ata 65.000 euros. Entonces, é evidente que hai unha diferencia grande. E aquí levamos co Partido Popular cerrados en banda en 14.000 euros e nós facendo propostas continuamente e agora me ven a reprochar que o Bloque non aprobamos. Estamos dicindo que estamos en contra que non se aumenten as partidas orzamentarias. E moitas veces, bueno, xa non vamos a entrar nalgúna actividade que nunha comisión ao respecto destas axudas que hubo unha discusión aquí importante porque nós entendemos que hai actividades que non entran e é evidente que
nos mantemos as posicións claras e revisamos os expedientes, e se había unha factura que non era unha factura pro forma, unha factura pro forma que non era correcta, pois non se pode aprobar esa axuda en comisión. E vostedes votaron a favor, e o Bloque Nacionalista Galego votou en contra. Por qué? Porque revisa o expediente e revisa todo. Nada máis. Votamos a favor. No, perdona, bueno, termina aí. Nos revisamos os expedientes tamén e vemos os informes técnicos tamén e apoyamos os informes técnicos deste Concello. Se vostede ten algún problema ou algunha duda, pois poña en coñecemento, e errores pode cometer todo o mundo. Ahora ben, lle volvo a recordar que os whatsapps que vostede me manda, xa fai moito tempo que non me manda whatsapps, e, bueno, eu invito a que, cando hai algún problema así grave que eu non me dou conta ou eu non vexo, ou os vecinos non me avisan, que me pode trasladar sin problema ningún, vale? E respecto aos incrementos das partidas, a mí me gustaría ter un presuposto aquí de 20 millóns de euros, claro que sí, pero mellor priorizamos outras cousas e subidas das partidas presupostarias que nas subvencións. E veremos no ano 2020 as partidas presupostarias do orzamento no ano 2020, vale? Se me deixa para unha última intervención. Eu te deixo falar todo o que vostede queira. Pois mire, vostede ten moitos concelleiros e concelleiras de goberno, non ten que estar esperando o meu. En todo caso, todo o Grupo Municipal de Menegas está a disposición do Concello de Moralla para traballar e para dialogar co goberno municipal, sexa da cor que sexa. Bueno, de toda a cor non. Bueno, sabes que ten algunha. E unha última cuestión que se me acaba de querer dicir. Ao respecto do aumento de partidas, dicía, gostaría de ter evidentemente todos sabemos do limitado das partidas orzamentarias. Para vostedes é unha prioridade pagarlle a unha empresa privada o mantemento de redes sociais para facer propaganda. E nós entendemos que eses cartos, precisamente, deberían ir dirixidos a vostede non quere que os veciños sepan o que se fai no Concello de Moraña. Eu quero que se sepa coa máxima transparencia. Pois non só con eso, porque eu entendo é que se pague con cartos públicos a unha empresa privada para ese mantemento, porque eso se pode levar desde o propio Concello, porque hai... Se lle está pagando moitos servicios públicos a empresas privadas, vale? E este outro. Sí, claro. Bueno, pois xa está. E un contrato, nos entendemos que non... en toda regla. Pero se eu non estou dubidando deso. Estou dicindo que para nós non é unha prioridade e entendemos que eses cartos se poden dividir. Cando vostede goberne eu xa aquí... busquei 8.000 euros precisamente que se poden aumentar. Pero hai uns doutras partidas que se poden cambiar tamén. Pero cando vostede goberna aquí, fará o seu xeito. E ahora está gobernando o Partido Popular con 7 concelleiros e o facemos ao noso xeito tamén, vale? A nós tamén sabemos gobernar. Criticamos eso, e como non non compartimos, estamos no dereito de criticalo e de non compartimos. Efectivamente, e cando vostede goberne, pois fará as cousas á súa maneira. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Apróbase por maioría.